Bos días. Vamos dar comezo ao pleno a sesión extraordinaria, xoves hoxe día 26 de decembro, a 1 da tarde. Pois nada, o punto primeiro e único, elaboración dun novo padrón de tasas municipais. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, bons días a todos. Vou a dar lectura á moción que presentamos, que nos pediron os tres veciños que presentáramos. A modificación das ordenanzas fiscais aprobadas en novembro de 2023 está xerando un profundo malestar entre a veciñanza da illa. Facémonos eco das queixas entre os veciños. Unha das máis recurrentes afecta as vivendas de uso turístico, que sufriron un considerable incremento nas tasas ao cambialas, primeiro para a tarifa 3 e logo mediante unha corrección incluíronse na tarifa 2. Os abaixo firmantes xa deixamos constancia no pleno do novembro de 2023 do noso desacordo coa configuración das tasas e co exceso da suba nos importes. Do mesmo xeito, advertimos que a corrección de erros do pleno de novembro de 2024 para nós unha modificación da ordenanza solucionaba pouco máis que nada. O malestar que sigue enquistado entre a veciñanza e pensamos que desde o Concello debemos acadar un acordo no que sexan reconocibles as súas demandas. Un acordo no que, aínda que siga habendo discrepancia entre o grupo de goberno e a oposición, cando menos que non nos teña enfrentados. É polo que solicitamos a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación da Illa de Arousa insta ao Goberno local a elaborar un novo padrón fiscal de tasas que sustituya o actual, que se anule o padrón fiscal de tasas municipais do ano 2024 e sexa sustituído polo novo. Que as vivendas de uso turístico se manteñan tributando na tarifa 1 das tasas igual que ata agora. Comunidades residenciais que son. Manifestan tamén os asinantes desta solicitude a súa renuncia expresa ás retribucións que lle correspondesen pola celebración desta sesión ordinaria do Pleno. Bueno, nós creemos que hai varias cousas que modificar e depurar no padrón fiscal, como, por exemplo, depurar os dereitos de cobro pendentes de exercicios pechados da conta xeral, que o levamos xa solicitando varios anos, e, sobre todo, o padrón fiscal da tasa do lixo, que é o motivo principal polo que solicitamos este pleno extraordinario, concretamente polas vivendas de uso turístico, que non generan máis basura deberían de estar na tarifa 1. De momento, nada máis. Bloque Nacionalista Galego. Ben, bos días a todos. Bueno, nós pensamos que este asunto xa foi debatido aquí en varias ocasións, foi falado tamén con parte dos afectados, alo menos con todos aqueles que quixeron tratar o tema, tanto personalmente como aquí en público. Quero recordar que nos dous últimos plenos, ao final, houbo unhas intervencións a demanda dos veciños, onde se explicou a nosa postura, e a nosa postura non variou, a nosa postura sigue sendo a mesma. A nós parecenos que entendemos que hai unha protesta, que hai un malestar e que, bueno, que a oposición ten a ben convocar este pleno, pero pola nosa parte, desde logo, a posición sigue sendo a mesma, os motivos xa se explicaron sobradamente cales eran. Para nós é un uso distinto ao residencial, o que se fai nas vivendas de uso turístico, alo menos durante o período no que as teñen alugadas a turistas, e, polo tanto, a tasa que lle corresponde pagar ten que ser distinta a que se paga nunha vivenda onde só viven veciños, non? Din vostedes aquí que o paso da tarifa 3 á tarifa 2 que non solucionou nada. Home, nós entendemos que sí. Nós entendemos que a tarifa 3 era unha cousa e a tarifa 2 é outra. E despois piden vostedes, bueno, a modificación do padrón fiscal das taxas municipais. Creo que é sabido por todos que o Bloque Nacionalista Galego presentou unhas alegacións a ese padrón fiscal, pero non por este tema, non por este tema. Para nós este tema está ben liquidado no sentido de que a tarifa a aplicar é a tarifa 2, non para que se aplique a tarifa 1.
Nós o que pedíamos era a corrección de que xa neste exercizo 2024 se lles aplicase esa tarifa 2, non se fixese unha compensación para o ano que ven, para o 2025, que se corrixise eso, pero non para que se lles aplicase a tarifa 1. E despois, bueno, pois outras incorreccións que entendíamos nós que había no padrón fiscal que non veñen agora a conto falar aquí porque non son motivo do pleno, non? Entón, pois, eu entendo que haxa malestar, a calquer veciño lle parece non nos gusta que nos suban as tasas, nin que nos suban os impostos, lóxicamente, pero os veciños teñen que saber que os servizos teñen un coste e ese coste está por riba do que se recada. E entonces creemos que non é unha cantidad desproporcionada, creemos que se axusta bastante ao coste real do servicio. Os veciños teñen que saber que, aparte do incremento xeral dos costes, fundamentalmente nestes últimos anos, hai uns costes a maiores que antes non se estaban pagando. Por exemplo, no que se refire ao saneamento, nós tiñamos unha depuradora que nos estaba xestionando Augas de Galicia que non nos cobraba nada. Pero desde hai uns anos xa instaurou o canon de saneamento, que o pagan todos os veciños no recibo trimestral de abastecemento de auga, pero que ademais está nos cobrando o Concello, que, como vostedes ben saben, este ano vamos a facerlle uns pagos a Augas de Galicia por xestión da depuradora de Testos superiores aos 100.000 euros. Superiores aos 100.000 euros. Vamos a ter que aprovisionar nos orzamentos do ano que ven unha cantidade pois en torno aos 50.000 euros para o mantemento da depuradora de Testos. Eu creo que todos os veciños están a favor de que teñamos unhas instalacións axeitadas, que depuren a auga, ter unha rede de saneamento ben feita e ben mantida, que permita manter as nosas praias en perfecto estado de actividade para que as mariscadoras poidan seguir extraendo marisco, non como pasa en concellos veciños, por exemplo. Outro tanto pasa co canon de Sogama, co tema da recollida do lixo. Sogama estaba nos cobrando en torno a 60 euros por tratamento de tonelada e a partir do ano que ven vai a cobrar aproximadamente 100. Pois iso é unha realidade que está aí. Outra realidade é que a xeración de residuos neste concello no verán multiplícase por 2. O coste do servizo está aí, pensamos que non é desproporcionado, entendemos que as vivendas de uso turístico, en tanto en canto non desenvolven só unha actividade residencial, teñen que pagar polo servizo máis que unha vivenda na que só viven veciños. Unha cousiña, pido silencio, por favor. Non se pode intervir. Eu non tería ningún problema, pero as normas son as que son. É que non hai moito máis que... Matías. Bueno, bos días a todos. Acabo de dicir o tenente de alcalde, o portavoz do BNG, referíndose ao servicio da recollida do lixo, que o coste do servicio está por encima do que se recada. Eso mismo foi o que dixo usted no pleno do 6 de setembro, aquí, cando os propietarios das viviendas do uso turístico viñeron por primeira vez, usted dixo que o servicio de recollida do lixo e de saneamento eran deficitarios, é dicir, que se recadaba menos do que o servicio custa. Pero encontrámonos con que en noviembre, fai apenas 2 meses, ainda non, usted dixo que o que se recadaba tanto polo lixo como polo saneamento estaba por encima do que custa o servicio. Entonces, a ver, non pode ser que agora sean deficitarios, que pomes dean cartos, que agora volvan a ser deficitarios. Explíquese usted. Mira, cando as cousas se fan mal, cando se toman decisións erróneas, hai que rectificar. E máis aínda, cando un se dá conta de que se equivocou. Isto digo yo ao BNG.
Por outro lado, ao grupo do PSOE díjolle que unha sociedade, aínda que sexa unha sociedade de conveniencia, ustedes tamén teñen algo que decir. E non se pode ir en contra dos veciños. Non lle podemos dar todo por ben feito ao noso socio, aínda que sea por conveniencia. Ustedes, todo o grupo de goberno, meteronlle un hachazo de taxas e impostos aos nosos veciños. Un hachazo cos ollos cerrados. Cos ollos cerrados porque que non miraron nin o que facían, porque xa levamos en un ano 3 correccións de erros, que para min non son correccións de erros, para min son recollidas de cable. Porque cando empezamos a ver a xente que se queixa, recollemos cable. Como fixo usted co seu sueldo, que se puxo de 40.000 euros, cando escoitou aos veciños decir que ahora pagamos 2 alcaldes, recolle cable, xa como sueldo. Cando escoita aos veciños decir que o camping vai ter que pagar 3.000 euros, usted, claro, que non miraron. Escoita a xente queixarse, recolle cable. Van 3 veces xa que recollen cable este ano. Subiron todo o que afecta aos bolsillos da xente. No pleno do 3 de noviembre, fai un ano, e dixeron, incluso con soberbia, que os que gobernaban eran ustedes, que asumían o coste político desa decisión. Pois aquí tendes o coste político. Como os plenos, por aquel entonces, non eran retransmitidos, pois a repercusión dese pleno onde subiron todos os impuestos pois non chegou moi lonxe. Pero, bueno, cando a xente empezou a pagar, xa se dou conta do que realmente había, non? A subida de taxas e impostos foi un despropósito no seu conxunto, pero no caso concreto das vivendas de uso turístico, un verdadeiro atropello. En un principio, con un incremento superior ao 200% no importe das taxas destas viviendas. Un ano despois, cando viron que a xente botaba as mans á cabeza, decidiron ustedes que tuveran un erro e deixaron a suba cerca do 100%. Un aumento que non se justifica con ningún estudio razonado, porque, sin ir máis lexos, esta semana, un compañeiro do noso alcalde, en Villagarcía, presidente da FEGAM, Alberto Varela, reconoceulle a súa corporación pois que non subía a taxa da basura das vivendas de uso turístico porque contaminaban menos que as vivendas habituais. Isto dixo un compañeiro do seu partido. Será pois que non está tan condicionado como a usted, Alberto Varela, ou que é un pouquiño máis atrevido e non lle dá todo por ben feito ao seu socio. Isto sabe o alcalde de Villagarcía, saben ustedes e sabémolo nós. Isto é un atropello. Así que non inventen. Ustedes o que buscan é subir impuestos cos ollos cerrados e cos oídos tapados. Pero a súa obligación é ver e escoitar aos veciños. E quedalle moito que ver e moito que escoitar. Pois nada. Matías, o grupo socialista é totalmente independiente do grupo do Bloque, a moito que queiras vendelo do teu xeito, a min eso ti verás. Vámonos a centrar na moción. Xa falamos no seu momento, non sei se ao mellor non fun máis claro do que fun. É unha actividade económica, entendo que esta é unha actividade económica, tamén entendo que era unha... Bueno, pois entendíamos que era... que estaba enclavado na tarifa 3 era moi desproporcional. Ahora mesmo estamos falando de que son 138 euros máis que unha vivenda habitual. Ao final é unha actividade, volvo a repetir, económica. Este Concello, como xa ben se dixo, se expuxo neste pleno, temos impostos de saneamento que multiplicaron por 2, temos impostos de Sogama que nos van a multiplicar de 60 a 80 euros, en principio 80, que xa falaban de 100 e algo. Ao final, a mí que me dera la máquina de facer os billetes, e non estábamos falando ahora mismo, eu son o primeiro que non me gusta subir impuestos. María José, pouco máis que decirvos. Sei que, eu xa falín no seu momento neste caso con a Viturga, que é a asociación que vos
bueno, que se puxo en contacto comigo polo tema deste aumento de tasas. Eu xa no seu momento lle dixen, eu que me comprometo ahora en enero, pois, quen queira facer quen queira ter a bonificación antes, porque é verdad que adiantaste desos cartos, por chamado de alguma maneira, xo poño entre comillas, antes, eu en enero adiantouse, entre comillas estou dicindo o de adiantarse. Por eso vos lo dixo, estou falando eu, non podes falar, non. É que eu que me comprometo que no mes de xaneiro estean quen queira recibir ese adianto que se fixo, pois no mes de xaneiro sea de volta. Agora, como ben dixen xa no seu momento, eu da tarifa 2 non me movo. Partido Popular ten a palabra. A ver, ustedes din que non cambian de postura. O que si van cambiando foi de versión ou de excusa polo que se sube a este tipo de tarifas. Primeiro, cansáronse de dicir aquí que o servicio era deficitario. Entón, xa, a conta deso había que subir, ainda que fora mal subido, había que subir as tasas a esta xente. E agora resulta que dá beneficio, xa non é deficitario. E cambian a versión. Depois, agora din que para favorecer o alquiler durante todo o ano. Pero para favorecer un alquiler durante todo un ano non hai que castigar aos propietarios, habría que axudalos e darlle unhas garantías de que van a cobrar todos os meses ou axudarlle a xente, a xuventú, para que poida alquilar aquí unha vivienda. Trátase de axudar, non de castigar, porque así non vamos a ningún sitio. O único que facemos é confrontar a xente. Se queremos beneficiar que aquí a vivienda se alquile por todo o ano, habrá que facilitarlle, axudarlle, animalos, non castigalos. Así fais o efecto contrario. E seguimos pensando eso, que non se lle pode cobrar a alguén máis por generar basura cando non genera máis basura. Por moitas voltas que lle deades, se veñades con Sogama, cao da agua, con todo, é igual, é o mismo, non ten lógica. E creemos que está mal, e apoyámonos porque creemos de verdad que está mal. Nada máis. Bloque Nacionalista Galego. Este ano o Concello da Arousa vai a pagar a Augas de Galicia, Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, máis de 100.000 euros. Po ano que ven, este Concello vai a ter que pagar a Sogama, unha sociedade empresarial pública que o 50% das accións son da Xunta gobernada polo Partido Popular, en vez de 60 euros tonelada, casi 100 euros tonelada. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Mire, a vostede gustalle moito falar do meu salario. Eu non teño inconveniente ningún en falar do meu salario. Tanto é así que publiquei a miña nómina. Eu cobraba menos aquí do que cobro polo meu traballo. Cando vostede faga o mismo que a min, poderá falar comigo dese tema. Mentras tanto, debería ter a boquiña calada, entende? Seguinte cuestión. Efectivamente, o que se recada por tasas municipais na recollida do lixo e no alcantarillado é deficitario, claro que sí. Recádase menos do que costa o servicio. Non sei cantas veces se dixo. O que sí tamén é certo era que o padrón fiscal deste ano, tal e como estaba elaborado, superaba o estudio económico feito na modificación. E en base a eso, eu presentei unha alegación para que se corrixise. Non son contraditorias as cousas. O que hai que querer entendelas. E vostede
concelleiro non adscrito, non ten interés ningún en solucionar os problemas dos veciños. Ningún. Porque se así fose, vostedes terían presentado algún tipo de alternativa, algún tipo de cambio, e non o fixeron nunca. E agora súmanse á protesta razonable dos veciños os que ven que lle suben as tasas. Pois é normal. Como non vai a estar descontenta a xente a que lle suben as tasas? A calquera que non suban as tasas estamos descontentos, pero estánse dando uns motivos polos que se suben as tasas. Estás explicando que o coste do servizo incrementouse, estás explicando que a Xunta de Galiza, que goberna o seu partido, incrementou brutalmente os costes que temos que pagar, e explicouse o motivo polo que as vivendas de uso turístico teñen que pagar máis que unha vivenda exclusivamente de uso residencial. Silencio, por favor. Matías? Bueno, percátome que pola forma en que usted se dirige a mí sinteuse ofendido. Pois o parece. Usted, é verdade, renunciou ao seu sueldo, pero non renunciou ao seu sueldo. Usted renunciou ao seu sueldo e sacoullo de Rossi. E baixoulle do alcalde. Usted non é ouro todo o que reluce. Renunciar a usted ao seu sueldo sin quitarlle nada a ninguén. Matías, Mira, o alcalde son eu. Matías, aí vou cheiro a palabra, co teu beneplácito, mas co beneplácito do Partido Popular, cos dous, vale? Darme turno de palabra a mí tamén. Pois se me dou moi por ali. Bueno, Xa dúas veces que non me deixa falar. Xa non sei por onde iba. Podes jardar a túa resposta e darme cando acabe de falar eu. Non tes por que interrumpirme. Continúa, Matías. Agora xa non me acordo o que iba a decir. Memoria frágil non é o teu turno de palabra. Mira, estás continuamente con Sogama e con Augas de Galicia e ca Xunta. Xa se falou aquí, Sogama e Augas de Galicia son opcionales para o Concello. Non ten obligatoriedade o Concello de traballar nin con Sogama nin con Augas de Galicia. O sea, busquen ustedes que gobernan, busquen alternativas. Xa se falou, non é o tema do que estamos a falar. Ustedes son conscientes da empanada que fixeron, ca subida de taxas e de impostos, pero o fin xustifica os medios. O fin está claro que é sanear o Concello. Collemos o Concello con a deuda de 1.700.000 euros e que facemos para sanealo? Pois dividimos os 1.700.000 euros entre os veciños que somos e veña, é a pagar. Claro, así calquera sanea un ayuntamiento, sacudindolle o bolsillo todo Dios. Bueno, a maior parte dos alquileres das vivendas de uso turístico son por 2 meses, non? Hai xente que ten medo a alquilar por períodos largos, por inseguridade xurídica e por sensación de desprotección. A maior parte dos veciños alquilan para cubrir o mantenimiento da vivienda. Tamén hai quen fai un esforzo no Bran para axudar aos gastos anuales. A vivienda de uso turístico nós consideramos que é un bo modelo para Arousa, que ademais genera consumo no municipio. O máis sorprendente de todo isto é que todo o grupo de goberno, os 6, fagades política do bloque. Miren, fagan favor e rectifiquen. Partido Bloque Nacionalista Galego. Este ano o Concello da Arousa vai a pagar máis de 100.000 euros a Augas de Galicia e o canon de Sogama vai a subir a 1/3 do que costaba. E iso é responsabilidade do Partido Popular, no que non sei se vostede está, non está ou está a media xornada. Obligatoriedade de Sogama. Claro que non é obrigatorio estar ali, pero nós xa estábamos cando nos cobraban 60 euros, non agora cando pretenden cobrar 100. Igual que a depuradora, xa estábamos ali, non nos puxemos agora, non entramos agora. El PP aprueba en solitario la modificación del Plan General en Málaga para prohibir as vivendas de uso turístico. O Partido Popular. Para prohibir as vivendas...
temos nós un coeficiente máis alto de vivendas turísticas que en Málaga. En Málaga 8%, aquí pasamos do 10. Aquí pasamos do 10. A subida das tasas non foi só as vivendas turísticas, foi a calquera vivenda, tanto habitual como aos demais comercios, como a diferentes actividades. A uns máis, outros menos, outros enclavouse en outras tarifas, como foi no seu caso, e que foi a todos. Despois, eu non fago política do bloque. Eu sei perfectamente, teño a miña conciencia moi tranquila. Eu con este partido pode estar en moitas cousas en desacordo, en moitas, en outras pode estar en acordo. Cando esteamos en desacordo, podes estar tranquilo que este grupo dirá o que está en desacordo. Pero en isto, volvo a repetir o mismo, é unha actividade económica. Como actividade económica vais a gravar, neste caso, como na tarifa 2. Non hai máis. Si queren, Partido Popular, si queres temos a palabra, se non, ditaminamos. Sí, por alusións. É que antes dixestes que, falando do sueldo de Rossi, Sí, dime. que foi o noso beneplácito. E a vosa votación, cal foi? Cal foi a votación aquí? A vosa votación votastedes vos a favor con eles. E vos? Vos votastedes a favor. E vos estuvestedes vos. Si a nós... É que iba a cambiar que votáramos en contra. Que iba a cambiar que votáramos en contra. Sigue, Miguel. Se o concejal de Facenda nos explica que non hai cartos para andar a manter sueldos, e el nos dá un motivo, e vos no pleno non dixestes ni un solo motivo, ni unha sola defensa para vos defender do vosso sueldo, que íbamos a votar nós? Íbamos a manter nós o vosso sueldo sin vos dicir nada? Matías? Espera, perdón, Matías. Manuel... Eu creo que o PP a veces vota con nós, non, e cando votades con nós será porque estades de acordo co que propoñemos, non porque fagades seguidismo. Pois é bastante simple, non? Matías? Sí, bueno, a ver, eu creo que xa o que viñamos a expoñer aquí xa se expuxo, pero creo que nos estamos desviando un pouco do tema. Aquí o que vimos a tratar é o que vimos a tratar. Pero claro, despois a veces hai comportamentos como o que tuvo o teniente de alcalde, o portavoz do BNG, que cando se dirige a min me di que teña a boquiña cerrada. É dicir, cando aquí cada un pois fala do que, sin faltar ao respeto, se usted lle ofende que eu diga que usted se puxo un sueldo que non lle correspondía, pois ten un problema, porque é que quedan 2 anos por diante e voulle volver a decir, porque en un ano costoulle usted e máis os seus compañeiros 70.000 euros ao Concello. E despois decirlle tamén ao alcalde que aínda non fai moito o seu socio de goberno chamoulle aquí diante de todos nós pequeno ditador. Non sei se usted se dá conta, chamoulle pequeno ditador. Usted é o alcalde, pero ten que respetar o turno de palabra do resto dos da corporación como facemos todos. E se eu estou no meu uso de palabra e usted me quere contestar, escribe nun papel como fajo eu e cando eu termine de falar, usted respóndeme. Pero usted, por ser alcalde, non ten por que andar a cortar a todo o mundo. Pois nada, vamos a ditaminar o punto. Partido Popular. A favor. Bloque Nacionalista Galego. En contra. Matías. A favor. Partido Socialista en contra. Pois nada, damos por rematado, sin máis puntos na orde do día, damos rematado o pleno extraordinario.